Concello, orde do día, aprobación se procede nas actas das sesións anteriores, ordinaria de 29 de setembro, extraordinaria de 27 de outubro, extraordinaria e ausente de 10 de novembro. Alguna observación? Aprobada por unanimidade dos asistentes. Punto segundo, dación de conta dos decretos da Alcaldía comprensivos do número 41 a número 53 de 2025 a disposición das señoras e señores corporativos na Secretaría da Corporación. Punto terceiro, aprobación do Plus adicional 4/25 para investimentos financeiramente sostibles. Esta é unha parte nova do plan único de Diputación da Coruña, onde xa houve unha parte que iba a gasto corriente e esta, en concreto, vai para dúas actuacións. Esas recomendacións que nos dou Diaco no seu momento para, por un lado, buscar as posibles pérdidas que estamos tendo ao largo do Concello, sectorizar o que é a rede de todo o Concello en partes van 4, porque son proxectos onde sí se pode executar sen uns tempos de forma directa, e os dous serían con un presuposto propio que estes non se incluyen neste orzamento. E outra é a mellora do depósito de auga, un depósito que temos ali que estaba inutilizado para incrementar a capacidade de almacenamento do Concello en 400 metros cúbicos a maiores. Total, son uns 85.000 euros o que eso. Se vai poñer un ao lado, non? Non, é o mismo, é reparación. Reparación, parece que facer o novo sería moitísimo máis e non ganaríamos nada e que este está para reformarse un Diaco e o noso sustento. Bueno, por a nosa parte, decir que evidentemente é algo necesario no Concello, porque si que a veces nos gustaría que se nos tuvera un poquinho máis en conta a hora de tomar este tipo de decisións. Falamos moitas veces de que nunca non se nos informa debidamente, nin con recuperación suficiente para saber o tipo de obras que vai desgastar os cartos. Entón, bueno, eso sí que nos gustaría recalcalo, que, bueno, que vamos a votar a favor porque creemos que é unha obra necesaria. Isto é en base ao que pasou no verano e estamos tamén subsanando todas estas deficiencias que ten o canal e hai 5 actuacións que nos propuxo Diaco. De feito, unha deles eran as bombas, depois os técnicos decidiron que cambiar o criterio e ir por as bombas deixadas, porque ir buscar primeiro onde hai as pérdidas, porque se perdemos o 60% do que se bombea, se fixo ese tema e o almacenamento era necesario, non outra cousa. Son necesidades, non foi por outra. Votación, votamos a favor, unanimidade. Punto cuarto da orde do día, prórroga do convenio de colaboración para o desenvolvemento conxunto de transporte metropolitano de Galicia na área de transporte de Ferrol para o período 25-28. É para prorrogar o contrato que temos con a Xunta de Galicia para todos os concellos, para seguir mantendo o que é o transporte metropolitano, principalmente que se beneficia o seu tranvía que vai hasta o Puntal, outro había que melloralo, pero son ese importe de 16.000 aproximadamente euros que aportamos todos os anos. O Concello de Netos, cada un aporta, os outros aportan cada un en función do seu número de habitantes e usuarios dos viajes. Bueno, dende BNG, decir, como xa dixemos nos asuntos de pleno, que é verdad que estes son os cartos que nos ven dito que hai que financiar, pero creemos que había que pular por unha mellora dos servicios, unha mellor calidad, máis cantidad de servicio, buscar que seña algo máis rentable para os usuarios. Sí, como na comisión informativa ya hemos hablado, no estaría bien intentar hacer circular, ¿no? Las rutas circulares, creo que beneficiaría más a la gente. Además de, claro, tarda un poquito, ¿no? El autobús, los que utilizan actualmente, ¿no? Tarda entre uno y otro para pasar el tiempo. Entonces, si se pudiera mejorar eso, sí, estaría bien. Lo que vamos a aprobar hoy es la aportación. É verdad que para facerlo circular necesitaríamos FENE, e aí está o tema das rutas. Por eso nosotros conseguimos chegar a apuntar que é un mellor importante, pero sí sería bon para toda a comarca que fose circular. E o que
ten toda a razón, outro día esa manifestación, pois que queremos que mellorar non solamente o que é o casco hasta apuntar, sino tamén toda a zona do rural, o tren, é necesario. Pero, bueno, o que vamos a votar é solamente esta aportación. Estamos todos a favor do... Unanimidade. Punto quinto da orde do día, inicio de expediente para a tramitación anticipada das subvencións a consignar no vindeiro orzamento correspondente ao 26 ao 2026, dirixidas a colaborar ao funcionamento do programa Madrugadores e Comedor Escolar deste curso 25-26 a favor das AMPAs de San Isidro e Maciñeira. Dado o servicio que está facendo as AMPAs, bueno, pues, colaboración de dinero que necesitan, quitas esas partidas económicas que son compatibles co que poidan percibir tanto da Xunta como este ano, que tamén quitou unha línea de axudas nova a Diputación, que remata, por certo, mañá, se non me equivoco, non sei, mañá remataba, entre todos, pues, axudarle para os nenos, e agradecer ya as dúas AMPAs a labor que fan, que é encomiable, porque isto é un servicio que iría prestar directamente a Xunta de Galicia, pero, bueno, dado que non se está facendo, pero estamos vendo que se as distintas administracións están quitando partidas económicas, que decir que en máis sitios as APAs son os que están facendo esa labor, e, por lo tanto, é unha partida importante, e o importe a cada APA, a cada colexio, vai en función das memorias que presentaron e dos costes que teñen. Sí, perfecto, xa sei. Sí. Por unanimidade. Sí, unanimidade. Muy bien. Punto sexto da orde do día, moción do Grupo Municipal do BNG relativo á reivindicación do día 25 de novembro e a necesidade de incrementar os recursos públicos para facer fronte á violencia machista. Bueno, como xa dixen na comisión informativa, é verdad que ven un pouquiño fora de plazo esta moción, pero, bueno, como non houve o pleno correspondiente no mes, na fecha que correspondía, a fecha de forma, pois traémolo, vernos obligado a traerlo neste pleno. Bueno, neste 2025, bueno, vou ler a moción para que se sepa de que trata, e despois pasaremos a votar. Neste 2025, cumpríronse 18 anos da Lei Galega contra a violencia machista, aprobada no 2007, despois dun intenso traballo de escoita social. Esta foi unha lei pioneira e vanguardista a nivel europeo. Contemplou a visión da violencia contra as mulleres en todas as súas dimensións e como consecuencia do patriarcado. Ampliou o seu recoñecemento máis alá do ámbito da parella e deseñou medidas integrais de sensibilización, prevención, protección e apoio ás mulleres que o sofren. Desde entón, gracias á presión da mobilización feminista e ao esforzo de distintos colectivos, tamén do nacionalismo galego, houve distintas melloras e puxéronse en marcha recursos importantes. Porén, non é suficiente e o sistema de loita contra a violencia machista en Galiza sofre a desidia do Partido Popular no desenvolvemento do marco legal e os recortes aplicados nos servicios públicos durante as crises económicas. Aspectos recollidos na lei como garantir a atención psicolóxica na atención primaria non son hoxe unha realidade nunha sanidade pública en crise. As axudas económicas son aínda menores ás aprobadas hai case 2 décadas e non recollen o medre da carestía da vida. Non existe unha axuda periódica que inclúa as vítimas de violencia sexual. Non se garante a formación especializada dos profesionais que traballan na cadea de atención á violencia machista. O ámbito judicial segue arrastrando unha enorme revictimización. Falta financiamento e persoal nos centros de información ás mulleres. En ámbitos estratégicos, como o ensino público, non hai un verdadeiro plan de educación afectivo-sexual. Eliminouse a materia de igualdade e o Partido Popular intenta impoñer mecanismos de control ideolóxico para restar espazo ás iniciativas feministas de profesorado e estudantado. No verán de 2025 coñecemos un informe demoledor do Consello de Contas no que se avalían as políticas públicas da Xunta en materia de violencia de xénero no período 2018-2022.
Entre outras cuestións, este informe sinala que, malia a súa importancia, a Xunta de Galicia só destina a prevención un 3% dos recursos, só un 3%. Ademais, o informe sinala o recorte de persoal e a falta de construcción dun sistema público e directo de atención ás vítimas, de maneira que o goberno galego foi descasando funcións que lle son propios nos concellos, sobrecargándoos ou privatizando servizos. Así, no período 2018-2022, os centros de acollida para vítimas de violencia son entidades municipais ou propiedade de entidades privadas. Tan só o Centro de Emerxencias para Vítimas de Violencia de Xénero é propiedade é un centro propio. Da mesma maneira, tal e como denunciaron colectivos feministas, profesionais e o propio BNG, no ano 2024, a Xunta privatizaba os centros de crise 24 horas para a atención da violencia sexual. Mais de 9 meses despois da súa posta en marcha, a Xunta do PP segue ocultando a información deste Consello de Contas. A privatización, precarización ou carencia de servicios públicos son un obstáculo na loita contra a violencia machista. É por iso que é fundamental tanto acrecentar os recursos económicos para este ámbito como reforzar os servicios públicos. Algo tan sensible como a atención á violencia sexual non pode depender de empresas multiservicio vinculadas ao Partido Popular, como Eulen ou OHL. E os graves incidentes coas pulseiras de control telemático no Estado tamén son unha alerta sobre as carencias de recursos que están en mans privadas. Neste 2025 cúmprense tamén 30 anos da Declaración de Beijing. Hai que recordar que se recoñecía internacionalmente algo hoxe cuestionado abertamente, que a violencia de xénero é un obstáculo para o logro de obxectivos de igualdade, desenvolvemento e paz, e que menoscaba ou impide o gozo pola muller dos seus dereitos humanos e das liberdades fundamentais. Daquela equiparábase, por primeira vez, a violencia contra as mulleres como violencia de xénero, entendendo esta como unha construción cultural sustentible de ser modificada no tempo a través dos procesos de socialización. Nun contexto de avance e normalización das posicións negacionistas que coincide coa defensa ultraliberal do baleirado dos servizos públicos, urxe unha resposta que aposte por máis feminismo, máis recursos e máis servizos públicos. Temos que denunciar de forma clara e directa que cuestionar a violencia machista é violencia machista, e que privatizar e desmantelar os servicios públicos resta capacidade na loita pola igualdade e contra a violencia machista. No ano 2024 foron asesinadas, segundo as estatísticas oficiais, 5 mulleres na Galiza. Hoxe hai máis de 6.000 casos activos en Biogen, e no que vai 2025 houbo varios feminicidios e intentos de feminicidio en Galiza. A violencia machista é unha realidade incuestionable. Constitúe un problema de dereitos humanos e é o principal problema da vida das mulleres e, polo tanto, as institucións deben reaccionar reforzando recursos e servicios públicos. Por estes motivos, a Corporación Municipal do Concello de Neda denuncia que o negacionismo da violencia machista é unha forma de violencia machista e reafirma o seu compromiso co reforzo dos servicios públicos e o aumento dos recursos do sistema de protección e atención ás vítimas. E, así mesmo, anima a veciñanza da localidade a secundar as mobilizacións do movimento feminista. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do BNG somete a debate esta moción e solicita á Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo: instar a Xunta de Galicia e a adoptar as seguintes medidas: atender as recomendacións e deficiencias sinaladas polo Consello de Contas no seu informe de fiscalización das actuacións para a prevención integral de violencia de xénero na comunidade autónoma no período comprendido entre 2018 e 2022 e, singularmente, pautar o incremento de persoal, o incremento do orzamento destinado á prevención e sensibilización, a planificación dos procesos de contratación e subvencións coa publicidade e concurrencia e a aprobación dun plan estratégico específico para a loita contra a violencia machista. Segundo, impulsar un novo marco
regulamentario e orzamentario, incrementando a súa contribución para os centros de información á muller co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega de centros de información á muller, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados. Impulsar a fixación de rateos mínimas de persoal e favorecer a contratación a xornada completa, como mínimo, de todo o personal que sexa obligatorio para a acreditación dos centros de información á muller. Terceiro, reinternalizar no sistema público os centros de crise 24 horas para a atención de mulleres vítimas de violencia sexual e blindar a prestación deste servicio con cadros de persoal suficientes para garantir a atención presencial, así como aprobar para a súa posta en marcha no ano 2026 unha axuda periódica específica para vítimas de violencia sexual. Moitas gracias, Rubén. Bueno, o pleno non puido ser o 15 porque, bueno, o Olinteado tocaba o 24, se non me equivoco, foi precisamente, podía ser, teníamos que fazer un extraordinario para aprobar os plans que levamos hoxe para a Diputación, pois se retrasou para que estuveran executados, dado que o plan único adicional é un plan dinámico que nos veu unha cantidad de maiores que nos é moi necesaria para facer esas temas de agua. O digo simplemente porque non foi unha intención nosa de retrasar, ni moito menos. E no caso da moción, todos temos a moción, de feito todos os anos, os distintos partidos, por menos o noso, creo que en todos os momentos se traía a moción e nosotros, se decideu en un momento determinado a acollernos e de efecto, en plazo e forma, nos adherimos á integración institucional da FEGAM, porque era máis cercana a nós, non por outra cosa. Podíamos adherirnos á da FEN, podíamos presentar a nosa moción, foi por ese tema, nada máis. Todo que sea apoyando a erradicación, sobre todo, da violencia de xénero, vai contar con o noso apoio, por tanto, estamos a favor da moción. Non, desde o Partido Popular opinamos o mismo, sobre todo desde o Partido Popular de Neda. Claro que hai... Nosotros vemos un pouquinho que era mellor fazer unha declaración institucional, pero bueno, eu quería que o señor alcalde, que xa está por FEGAM, entón isto temos que ir todos da má, porque isto é un problema de todos, non é un problema de solo do BNG, nin de... Aí debemos remar todos da mesma forma, e desde aquí, desde o Concello, debíamos de facer unha declaración institucional todos, e ir todos a luchar contra isto. Isto non creo que non é un tema de tirarnos pedras uns aos outros. Isto é un mal que hai aí, un mal que fai muchísimo daño á sociedade. Temos que ter unha declaración institucional, eu creo que po ano. Adherimos á da FEGAM porque eu creo que recolle onde estamos todos aí, estamos todos representados, por iso é, pero bueno, apoyamos aí. Nós tamén apoyamos, en algunhas cousas non estamos de acordo, pero non... Creo que o bom é apoiar estas iniciativas, que seguro que todos os partidos non estamos facendo ao 100% ben, entonces hai que facelo ben, intentar facelo. Entón vamos a apoiar a moción tamén. Sí, nosotros tamén estamos a favor de la moción. Lo que pasa es que, claro, esa moción era para ser presentada el día 24, ¿no? Que era cuando tenía previsto el pleno, ¿no? Va un poco fuera tal, pero bueno, siempre está bien. Nosotros apoyamos y creo que todo lo que se haga para mejorar esta situación de mujeres que hay que no hablan, pues creo que es poco. Todos a favor, ¿no? Unanimidade. Punto 7º do orde do día, moción do Grupo Municipal do PP en defensa dos traballadores autónomos. Bueno, vou pegar unha pequeña chaga desta moción. Isto é unha moción genérica que se puxo en casi todos os concellos do país, non? Bueno, eu quizá que como autónomo representando, xa que estuve moitos anos tamén nunha asociación de empresarios autónomos e pymes, pois esta moción en realidad a poñemos de moi boa gana, non? Vamos a ver. En España máis de
máis de 3 millóns de persoas cotizan ao réxime general e especial de traballadores autónomos. Moitos deles son pequenos comerciantes, hosteleiros, profesionales e emprendedores que sosteñen boa parte do texido económico e social dos nosos barrios. O Goberno de España anunciou unha nova subida das cotas que deben de abonar os traballadores autónomos e a Seguridade Social a partir de 2026. Según a proposta trasladada polo Ministerio de Inclusión, Seguridade Social e Migracións, as cotas anuales aumentarán entre un 200 e un 2.500 euros. Este incremento supoñía un novo golpe ao emprendemento, ao comercio local, aos profesionales liberais e miles de familias que cada mes sosteñen con esforzo a súa actividade económica. Con todo, ante a enorme presión do sector dos autónomos, dos axentes sociales e do Partido Popular, o Goberno viuse obligado a rectificar. Esta rectificación, con todo, non impide que o Executivo siga trasladando un incremento das cotizacións que deberán de abonar os traballadores por conta propia. Mais, aló do sistema de cotización, moitos dos compromisos do Goberno adquiridos cos autónomos en 2023 siguen sen materializarse, compromisos que supoñen melloras fundamentais para o colectivo de autónomos nos ámbitos de protección social, pluriactividade e conciliación, simplificación da burocracia. Este incremento agrava o descontento do sector e reforma a necesidade de que as administracións locais e autonómicas reclamen ao Goberno un calendario claro de desenvolvemento, seguimento e auditoría das reformas prometidas. Asimismo, resulta imprescindible que o Goberno de España poña en marcha o réxime de franquia de IBI mediante a transposición da Directiva Europea 2020/285, cuyo prazo de aplicación expirou o 1 de xaneiro de 2025, sendo España dos poucos países da Unión Europea que non cumpriu con esta obrigación. Esta medida permitiría que os autónomos e pequenas empresas cunha facturación anual inferior a 85.000 euros quedasen exentos de pagar e de declarar o IBI, o que supoñía un alivio directo nas cargas fiscais e unha notable simplificación administrativa. Dar cumprimento a esta normativa europea ofrecería un respiro real a miles de profesionais e pequenos negocios que sosteñen o tecido productivo local. Desde o Grupo Popular consideramos que non é momento de castigar máis o décimo productivo, senón acompañar, facilitar e protexer a quen mantén a actividade económica en momentos de incerteza tanto nas grandes como nas medianas localidades e do noso territorio. O Concello de Neda non pode permanecer alleo a esta amenaza para tantos veciños e veciñas que son autónomos e debe expresar de forma clara o seu reiximento ao inferno fiscal e burocrático que se inflixeu aos ciudadanos desde o Goberno de España e o seu apoio quen, o seu traballo diario, sostén a economía local. Por todo o anterior exposto, o Grupo Municipal Popular propón as opcións dos seguintes acordos. O Concello de Neda manifesta o seu resentimento á política social do Goberno de España cara aos traballadores autónomos, que os últimos 7 anos tradúcese nunha normativa lonxe de ofrecer seguridade e apoio a quen xera emprego e riqueza. O Goberno mantén aos autónomos sometidos a unha presión fiscal desproporcionada que lastra a iniciativa emprendedora e un dinamismo económico local. 2. O Concello de Neda insta ao Goberno de España a cumprir cos compromisos adquiridos cos traballadores autónomos en 2023, impulsando de maneira inmediata as reformas pendentes en materia de protección social, pluriactividade, conciliación e simplificación burocrática, estableciendo un calendario claro de seguimento e evaluación de dichas medidas en diálogos coas principais organizacións representantes do sector. 3. O Concello de Neda insta ao Goberno de España a aplicar de forma inmediata o réxime de franquicia IBI previsto pola Directiva Europea que
que permite xestir do pago as prestacións e declaracións do IBE aos autónomos e as pequenas empresas cunha facturación inferior a 85.000 euros, o que supoñería un importante alivio fiscal á administración para o colectivo. O Concello de Neda mostra o seu apoio e reconocimiento aos autónomos, pequenos empresarios e emprendedores da cidade, reafirmando o seu compromiso a impulsar medidas municipais do apoio ao autoemprego e formación e digitalización. Dar traslado dos presentes acordos de Ministerio de Inclusión, Seguridade Social, Migración e as asociacións nacionales de autónomos, ATA, PTA, UAT, Confederación de Empresarios de Narón, asociacións de comerciantes da cidade. Bueno, en realidad, asociación de empresarios de toda a Bisbarra, non? Nada máis. Moitas gracias, Agado. Bueno, nosotros estamos moi de acordo con moitas das iniciativas, é verdad que a Directiva Europea que exixe aos Estados membros a exención do IBE para aquelas empresas con menos de 85.000 euros que está transporte de xaneiro, pero como con todo, a día de hoxe temos, por exemplo, o régimen de estimación obxectiva que xa o propio Montoro no ano 2015 xa decía que o iba a quitar e está en prórrogas porque a veces a forza do goberno dá o que dá. Para nós, nos últimos anos de goberno, deste goberno de España, se mellorou moito. De feito, hai un acordo coas organizacións representativas do sector de autónomos, UTA, ATA, donde, en un momento determinados, os autónomos empezaron a cotizar por ingresos reales, que antes non se viña permitindo. Se les permite algo que non se viña facendo, por exemplo, cambiar a base de cotización, ter unhas previsións determinadas en función do volumen de beneficio que ten ese tipo de autónomo. Antes tampouco existía, digo, o anterior goberno do Partido Popular. Digo porque a veces vimos con iniciativas que sí, que estamos de acordo, pero que son escasas. Pero non é retroactivo, pero que son escasas. Por exemplo, hai máis cousas desas. O régimen de estimación obxectiva. Recordo que cando gobernaba o Partido Popular, por exemplo, en sectores estaba nun 32% o rendimento neto, hoxe está nun 20%. Sectores concretos, houve unha baixada importante de impostos, que ten que seguir habendo, importante, porque, por exemplo, unha persona, un autónomo que ten unha tributación, un beneficio algo de menos de 10.000, 12.000 euros, que teña que facer un pago fraccionado a conto, que hai minoracións que se estableceron. Por lo tanto, eu creo que o goberno de España vai ben, que está traballando correctamente, que se permite outra das cousas que non existía cando gobernaba Rajoy no seu momento, que, por exemplo, cando ti te das de baixa médica, a partir dos 2 meses de baixa, estás exento de cotización á Seguridade Social e che conta como cotización. É dicir, se conseguiron nos últimos anos moitos, vaise polo camiño correcto e, polo tanto, nosotros esa moción, coa que estamos de acordo. O tema da franquicia sí que non estou de acordo que vai a supoñer unha minoración da tributación, vai a supoñer unha simplificación das cargas que ten que facer o autónomo, é dicir, simplificar, pero a Hacienda, o IVA vai a cobrar a alguén, e será seguramente o cidadano, non? Eso o que o autónomo é un recaudador, recauda ao cliente e ingreso na xencia tributaria. Por eso, bueno, nosotros esta moción vémola que ten seguramente unha intencionalidade política de decir que está mal, pero se mellorou moito nos últimos anos e, por lo tanto, vai seguir mellorando, polo menos é o que estamos vendo, e, por lo tanto, seguiremos pedindo ao goberno de España que se mellore, pero non habemos con todo o que se necesita nestes momentos. Bueno, en general os autónomos moi beneficiados por ningún político en realidad fomos, pero bueno, non só se trata de hoxe estamos falando deste goberno porque é actual, pero en realidad non fomos moi beneficiados por ningún. Pero bueno, a información a veces non é correcta, é dicir, hoxe que podes tributar por ingresos reales a mí me parece correcto, é dicir, unha persona que ten unha facturación de 3.000, 4.000 euros ao mes ten que cotizar por 3.000 euros ou 4.000 euros ao mes que antes cotizaba pola base mínima e, por lo tanto, non estaba ingresando ou estaba aportando a planes privados, e iso é un acordo deste goberno con ATA e con UTA, por exemplo, e con sindicatos mayoritarios. É dicir, se mellorou moito, por eso, bueno, son cousas, son puntos de vista distintos. Sí, non estamos. Bueno, por parte de ONG, que imos votar a moción en contra, evidentemente. Creemos que isto é unha acción populista por parte do Partido Popular para ahora intentar sumar votos e tal. Entonces, quero recordarles tamén que Mariano Rajoy foi o que impuxo o 21% de IVA aos
aos autónomos. Con respecto ao plan que presenta o PP, o cal non sabemos cal é, porque non presenta o plan, ou se desconecemos de que vai, entonces non podemos valorar, ni podemos decir nada acerca dele. Entonces, pero se parece a algo presentado, que presentaron no Senado, é un auténtico despropósito. E vai desde a creación dunha universidade de autónomos, condenación de débedas con carácter xeral, sin ter en conta a capacidade económica, o patrimonio, ou mesmo a eliminación do IVA. Entonces, tampouco teñen en conta medidas urxentes que plantexan as persoas autónomas, tales como facilitar a justificación e mellorar o cese pola actividade, implementar o cese de actividade en caso de paros ou vedas no réxime especial do mar, incorporar tarifa plana para autónomos en pluriactividade con ingresos non periódicos ou esporádicos, como pode ser o caso de músicos ou artistas. En definitiva, o BNG entende a necesidade de melloras no réxime de cotización de autónomos, pero estas melloras deben facerse dende o diálogo real co sector e coa vontade de garantir un sistema máis xusto, redistributivo e progresivo. O BNG seguirá defendendo medidas que protexan os tramos con menos ingresos, que garantan dereitos sociais e que apoien a actividade económica real no noso país. E por iso o noso voto será en contra. Para nada. Para nada. Non me quero meter no lodo. Esta moción es un poco así, ¿no? Como tú ya dijiste al principio, una copia y pega de otros consejos. A mí no me parece nada bien que hagáis eso, ¿sabes? Por lo menos trabajar un poquito, esforzarse un poquito en hacer las cosas que se pueden mejorar un poco. Si hubierais hablado con el BNG y como Veneda seguramente hubiéramos aportado algo, incluso el PSOE creo que también hubiera aportado algo más para hacer una cosa más real, ¿no? A lo que pasa. Entonces nos vamos a abstener. ¿Quieres decir? No. ¿Votos a favor da moción? 2. En contra? Abstencións? Sí, no se aprueba. Antes de entrar no punto de rogos e preguntas, existe unha proposta da alcaldía fora da orde do día para inclusión, como xa se dixo na Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, del post plus adicional 1/25 para servicios sociais extraordinarios. Digo, tenemos que debatir a urxencia derivada da comunicación que fai a Diputación, unha vez aprobado no último pleno o post do 2026, pois hai unha partida que con Concellería supón 46.000 euros para temas sociales, dependencia e máis emerxencia social. Por iso temos que presentalo o último día de hoxe, por iso retrasamos tamén o pleno por esas circunstancias. Temos que votar a urxencia. Primeiro hai que ratificar a urxencia, sí. Votamos a favor, todo. Sí. Pues ahora, entonces, Sí, Sí, a favor. A favor. Sí. Do plan único, sí. A favor a ratificación de urxencia e a favor unanimidade tamén. Son as axudas que veñen, Sí, como é a primeira vez que... xa cho avisado, claro, como estaba na orden do día, por eso... No, pero xa te explicou moi ben, perfecto. en la comisión informativa. Perfecto. Claro, sí, que explicou Sonia, efectivamente. Sí. Punto octavo da orde do día, rogos e preguntas. Nada. Ben benévolo, xe, Aí está a gusto. Dime, Rubén. Bueno, pois, dende o BNG queríamos facer unha pregunta acerca da limpeza do Basteiro, que se está executando, como vai, se xa se remataron as obras ou que tipo de obras se van facer ou que se vai a cometer ali, ao final, definitivamente, se sabe o que se vai facer. E despois, en relación a uns problemas que houve hai 15 días ou así, máis ou menos, hai 10 días, co alcantarillado, que se levantaron as tapas da alcantarilla ali na rúa Basteiro, tamén na beira do río,
que tú tires Viacua a facer a bomba da chica, a facer limpieza e tal, e según comentan, según comentou Viacua, di que non era cousa dun atascamento puntual, sino que era un problema, que é un problema algo maior, que cando haxa chuvias fortes que se pode volver a dar o caso de que volva a haber eses atascamentos e que volva a botar agua para fora coas posibles inundacións aos veciños dali. Entonces era para saber se sabíades algo de que tipo de problemas se refire Viacua ou que pasa. Moitas gracias, Rubén. No que é a limpeza de Basteiro que se está limpiando, aí houve o ano pasado unha comunicación por parte de Aguas de Galicia, 1 de agosto de 2024, donde se nos decía que iban limpiar 950 metros do Basteiro e, por tanto, nosotros entendíamos que iba incluído toda esa, era o que se entendeu. Non era así, e de feito nos puxemos en contacto no mes de outubro con eles e dixeron que non, que a parte urbana, en base a unha instrucción coa que nosotros non estamos de acordo porque temos que cumplir como administración responsable, pois fixemos a solitud, eso se foi demorando co tempo, primeiro unhas tasas e foi a patrimonio natural e por eso se retrasou tanto. Que se limpia? Se limpia solamente o herbáceo e tal, e ahora está con un tractor quitando esa vegetación, arrancando, pero aí non se mete ninguna maquinaria pesada ni nada, que son limpiezas que queremos facer e que se van perdurar no tempo. É dicir, esta se vai facer agora e esperamos poder facer como mínimo 2 por ano, por lo menos os máximes 2 veces, e dentro se nace a vegetación, sobre todo porque aí tamén se nos chegou unha comunicación hai uns días de Aguas de Galicia de que vai as extincións da concesións dos muiños fai que determinadas presas non teñan non van ter continuidade e a presa que hai en Ponte Pename, o muiño do Carballo, se vai tamén a demoler e, por tanto, creemos que xa hai máis agua non debe haber, pero o Basteiro vai se continuar limpiando. E do alcantarillado, se non o comunicaron, aí temos que a ver que pasa con eses temas, falamos con Aguas de Galicia, con Viacua, e o que insistimos xa é que periódicamente se limpie esa zona, porque mentras non se renove a red, temos eses 2 proxectos xa feitos desde hai bastante tempo, nos falta a financiación para de unha vez por todas sacar as canalizacións polo cauce do río aí en Santa María, o que ven por ali van por outro lado, que irían por detrás do camiño ali en Santa María, que vai hasta aquí a Pasarela. Entonces, se está nese tema, pero vais a actuar. Referida a recolhida de voluminosos, na comisión informativa le pregunté al señor Cordero y me ha dicho que, claro, la recolhida que hace Vázquez Garzón no es porque Benigno tiene un camino muy pequeño y tal y cual, no le da tiempo de recoger todo, como tiene que ir a las Pontes a hacer el viaje y tal y cual. Vázquez Garzón va después, ¿no?, a recoger eso que no le dio tiempo al señor Benigno recogerlo. Entonces, como que Vázquez Garzón deixa y sin recoger algunas zonas que no le dio tiempo al señor Benigno durante un mes o más. Referente a los cortes de luz, que también se lo preguntaron, que falta luz en Anca, en Fontevella y por ahí, el señor consejero me ha dicho, no se puede hacer nada. Cortes hay en todos los lados, no se puede controlar. No sé si usted está de acuerdo con eso. Y luego después, referente a red abierta, también pusieron unos postes, pusieron cableado. Perdona, esta sí que me perdí. Perdona, estaba apuntando. Perdona, esta última. Sí. De red abierta es los tramos que están haciendo en Anca, en Fontevella. A empresa, sí, que está haciendo aquí también. Entonces, hay sitios que no está puesto, faltan cableado, algunas zonas, otras zonas faltan las cajas de conexión. Entonces, le pregunté si se podía hacer algo desde el Consejo para que agilizara y que esa empresa pueda acabar los trabajos que no se han terminado. Y ha dicho que el Consejo ahí no era cosa del Consejo y que él no iba a hacer nada, bueno, que no se podía. Y después, en la Comisión de Educación y Deportes,
habíamos solicitado que hiciera una felicitación al señor Iván Picario por su logro en la carrera de slalom, ¿no? Que fue campeón de Galicia este año, también fue campeón en 2018 y 2023. Pedíamos de parte del Conselho que se hiciera una felicitación formal, no se hizo y la consellera me ha contestado que no se había hecho porque todavía no era formal, que no estaba en la página de la federación. Pues ahora ya está en la página de la federación, pone Iván Picario como campeón galego este año, si se va a hacer algo. Y los años anteriores que no están Vale. Después, perdona, Neiva, sí. Y luego también, cuando tuvimos una reunión hace poco con los chicos esos de la riada, ¿no? Los afectados de la riada del 2023, hicieron una reunión con la oposición, que estaba presente el señor Eladio y Rubén más dona Cristina también. Nos han informado varias cosas. Una de ellas es que la gente que había sufrido daños ahí materiales y tal, que el Conselho no se había dicho nada, que no les había ayudado, no les había asesorado, y que algún vecino había venido aquí a hablar con el técnico y que el técnico les ha tratado mal, les ha humillado, bueno, que eso no vuelva a ocurrir. Y también nos han dicho que la depuradora se apaga de noche, sí, eso es cierto. Sí. Y este año, ¿por qué no hay consejo escolar? ¿Por qué no lo hubo? Tú sigues, está bien. Yo sigo. Sí. Hay una convocatoria de una plaza de conserje de San Isidro, ¿no? Se hizo unas pruebas para 2 plazas, para Maciñeira y para San Isidro. La de Maciñeira fue completada, ¿no? Aprobó una persona sola, al parecer, es lo que nosotros sabemos. ¿Por qué no se convoca esta plaza de San Isidro? Y en el instituto, eso es más informativo que otra cosa. En el instituto Fernando Esquillo, cuando es horario de los autobuses y eso, que hay mucho caos por allí, los vecinos reclaman con la circulación. Si puede pasar ahí un policía o 2 por la mañana, la hora de entrada y hora de salida de las clases. Nada más, gracias. Muchas gracias. O que son consellos, xa son consellos. Empezamos polo primeiro, non? Polo luminosos. Sí. É certo que estamos tendo todos os concellos da comarca problemas de algunhas furgonetas que veñen por aí en todos lados, repártenos de noite, reparten un día toca Colchós, outro día toca Crista, e a veces a empresa que ten non a concesión dos luminosos, sino que do lixo, cando non está feito, se reforza. En ese momento, de feito, esta semana pasou o pasado ben, que non pasou o anterior. No de iluminación, en todos lados onde hai problemas, o que se está falando xa coa empresa para buscar cal é o problema en concreto. Non sei exactamente, seguramente hai unha mala interpretación. Por exemplo, aí en Valvís se saltaba sempre Valvís con barro por aí, e eran uns árboles que hai aquí que vamos a retirar, aquí para entrar nunha finca, primeiro tens que autorización do dono, se non hai dono, como é este caso que é un proceso de investigación, temos que tomar as medidas e contratarlo, non? Por tanto, sempre en todos lados se fai. En Anca, por exemplo, estamos convencidos que son de árboles. Algún árbol que toca, eso, bueno, os técnicos saben, pela o árbol e estas cousas que che chaman que despois fai saltar. O do ruego xa está tanto a deportes como do Consello Escolar e do Fernando Esquío a tráfico, as riadas. Bueno, digo, tengo que decir, hombre, a mí as axudas, incluso hubo unha reunión aquí onde estaba a interventora e o secretario, e recordo que naquela reunión se despideu a este afectados e a calquera afectado que pudiera vir por lado, que fixeran unha pequena memoria dos posibles daños que tenían que ir a través de emerxencia social, que me corrixa a interventora, que era aí os que o presentaron ben, tiñan que haber ido a través deses medios.
saber si tiñan seguro, saber, e eu estou seguro que o arquitecto municipal o trata a todo o mundo correctamente. A veces non nos gusta o que nos di, non pasa a todos, tamén me pasa a mí, porque tampouco me gustou que cando fui da Real dixeron que non andaba por aquí ou que me houve que levantar da cama, palabras textuales de alguna persona, pero bueno, vamos deixar a cosa aí, a veces todos cometemos errores. Da rede aberta. Da rede aberta, eu, estas preguntas da rede aberta, pues tenemos que mirar a ver que é o que pasa. Nosotros, cando hai un poste caído outro día, pues o día do vento caeron 2 postes de Telefónica, nosotros nos ponemos en contacto, que non é nosa misión, pero si o facemos, porque para eso estamos representando o Concello, para traballar, poñeremos en contacto con eles a ver que pero a veces nos pasa, outro día, que pasou, que tamén, un dos traballadores, había unha serie de xente traballando aquí en Neda, de telefonía, sin identificarse, con furgonetas blancas, e claro, lle chamaron a atención para saber quenes eran, porque non sabíamos quenes eran, non sabíamos que estaban robando, e pois foron ali, e non lle gustou moito tamén o trato, por lo tanto, en ese vamos a apañar, a falar con eles. Depuradora de noite, parece ser que, bueno, parece ser, nos houve unha avería importante, que foi o transformador da depuradora, que se estropeou, agora se está reposto, e durante o tempo que estaba posto o transformador, parece que de noite, non sei por qué, o desconectaron algunhas veces, porque me contaron despois que non era consciente dese tema. Eso está reposto e arreglado. E na plaza de... Claro, foi casos puntuales. Claro, non, pero bueno, pero está reposto e está feito xa, e posto un transformador que costou 20.000 euros, se non me equivoco, máis o IVA, 25.000 euros que se repuxo. E o tema de conserxes, pois, houve unha plaza para os 2 conserxes, bueno, para o personal laboral, aí non formamos parte os políticos, formamos parte os técnicos, con objetividade total e absoluta, e aí, das persoas que se aprobaron, dos que se presentaron, aprobou un. Pois ese que entrou, e cando se poida, pois tamén queremos quitar esa plaza de operario que se necesita para o noso Concello. A día de hoxe, como operario, solamente temos esa Samuel. Eso é inconcebible. É dicir, porque os outros son personal que ven a través, pois este a prorrogar, ou que ven a través do PER da Diputación, a prorrogar da Xunta. E non temos, por eso, cando se poida se quitar a esa plaza e se convocará. Bueno, pues que sepáis que desde Nueva Veneda sí estamos interesados que convoquen la plaza esa. Pues muchas gracias. Sí, gracias a vosotros. Muchas a vosotros. ¿Alguna pregunta? Sí. Mira,